servicios sociais. E, como sempre repetimos, creemos que para investir ben o diñeiro público é imprescindible ter o coñecemento do que hai sobre o territorio. Por lo tanto, estamos cubrindo algo que, ao noso entender, debería ser unha obriga da Xunta de Galiza, porque, ao fin e ao cabo, é quen ten a obriga de cubrir moitas das cousas que estamos facendo desde a propia Diputación como competencias impropias. Unha das competencias impropias que acabo de daros é que nós investimos 83.000 euros e 70.000 euros noutro estudio para a nosa provincia para coñecer a realidade, cousa que debería estar precisamente feita por eles, non só na provincia da Coruña, sino en todo o que é o noso país. Bueno, deste estudio vamos a sacar os datos da realidade tanto en entidades prestadoras de servicios sociais como no que é o eido público, vale? Que pretendemos? Pois sacar un plan estratégico que nos vindeiros anos vai a ser a ferramenta máis útil para dirixir hacia onde temos que facer fincapé no territorio para que todos os servicios se acheguen en igualdade de condicións a toda a veciñanza da nosa provincia.